de metros balados. Foi a máis divertida, pero bueno, é como sempre, o que se te dá ben é o que máis te gusta, e a min sempre se me dou ben. Cal foi a Olimpiada que máis te gustou? A de Pequín ou as Atenas? Pois a mellor, sen dúbida, foi a de Pequín. Estuvo mellor organizada, xa miraste antes os xardíns, como eran, foi moito máis chula, foi a miña segunda, xa iba un pouco precavido do que iba a pasar, a primeira vez vas un pouco sen saber como vai ser, e na segunda xa sabía o que me iba a contar, entón disfrutei muchísimo máis, ademais de que estuve moito máis días, en Atenas estuve 8 días, en Pequín estuve 19, a cousa cambiou. Espera. Practicaste outro deporte antes do atletismo? Un balonmán, foi o meu deporte de toda a vida, e logo tamén fixen tenis e natación. Pero, bueno, en menor medida, o que me gustou de verdade foi o atletismo. Cando empezaste a practicar atletismo? Aos 11 anos. Empecé no balonmán aos 6 e no atletismo xa aos 11. Cantas horas dedicabas a adestrar? Pois xa cando era élite, 6 horas diarias. É como unha semana laboral. Tes outras aficións ademais do deporte? Pois sí. Sempre me gustou moito o cine. Teño unha grande colección de películas. Gústame moito os cómics. Leo moitos cómics. E tive unha afición tamén deportiva, que é o paintball. Sabedes o que é o paintball? Sí, Iso de dispararse bolas de pintura. Pois iso tamén teño unha afición a ese deporte. practicas outros deportes? Non, a verdade é que neste momento non. Neste momento son adestrador e o meu deporte vai por esa faceta. Non estou a facer nada menos de competición. Quantos anos levas facendo atletismo? Pois empecé aos 11 e retireime con 33, pois son 22 anos. 22 anos facendo o que me gustaba. Sabía máis deportistas e a túa familia? Máis deportistas, pois deportistas como a min non. Xente que fixe deporte, si, pois iso, cando era pequeno, a miña irmá maior facía atletismo, tiña un primo que tamén facía atletismo, e logo pois moitos primos que xogaban ao fútbol. Pero deportistas que se dedicasen profesional ou xeralmente, non, a verdade é que son o primeiro da familia. Cando empezaste a facer atletismo? Respondín antes aos 11 anos. Empecé no balonmán aos 6, en atletismo aos 11.